Moi bo día a todos e a todas, alcaldesas, alcaldes, concelleiros e concelleiras, técnicas e técnicos de normalización lingüística e demais público asistente. Grazas, Nel, polas túas verbas. Benvidos e benvidas a Santiago de Compostela, capital do noso país e máis unha vez capital da lingua. Hoxe organizamos estas xornadas non para procurar conclusións, non se trata hoxe de sacar directamente conclusións, senón como punto de inicio do que desexamos sexa unha nova etapa para o municipalismo galego. Necesitamos reflexionar, saber en que momento nos encontramos e como temos chegado até aquí, co firme obxectivo de ollar para o futuro, sempre con entusiasmo e optimismo. Antes de nada, quería agradecer á Coordinadora de Traballadores pola normalización lingüística termos proposto organizar esta xornada e agradecervos a todos e a todas a vosa participación e asistencia, nomeadamente a aqueles que ides participar no debate e nas exposicións dos proxectos. Con certeza que será unha xornada ben proveitosa para todos nós e fundamentalmente para a lingua, o noso máis prezado ben colectivo, aquilo que nos une como galegos e galegas. Ser capital dun país significa, entre outras moitas cousas, ser ese lugar e punto de encontro onde todas e todas poidades e poidamos sentirnos cómodos, mais tamén significa ter iniciativa e colocar propostas para abrir novas etapas. Compostela ten unha longa tradición neste sentido, así aconteceu en maio de 1984 con aquela histórica declaración dos alcaldes en Compostela, onde se marcaron os compromisos da administración local en materia de lingua. Máis de 200 alcaldes e alcaldesas chegaron a Compostela para comprometerse co idioma propio na época de Xerardo Estévez. Pero tamén así aconteceu a principios deste século, cando nos anos 2000 e 2001 Santiago constituíu o seu Consello para a Normalización e iniciou o deseño do que foi o primeiro plano de normalización lingüística dun concello galego. Agora queremos voltar a exercer, igual que neste pasado recente, e abrir as portas da nosa casa para que dende hoxe poidamos traballar conxuntamente e de maneira mancomunada para construir ese novo discurso que o galego precisa. Precisamos unha nova narrativa que actualice este discurso, mas que tamén actualice o noso entusiasmo, así como a nosa motivación e implicación como administracións locais. Procuraremos traballar en rede e reforzar a colaboración entre todos os concellos, independentemente da cor política. Precisamos partillar experiencias. Precisamos, entre todos e todas, acordar pautas e accións comuns. Precisamos ser esa primeira pedra do novo futuro que queremos construir para a lingua. Por todo isto, cumpre reflexionar sobre o noso papel en un momento que semella crucial para deseñar este futuro. As administracións locais non deben nin podemos colocarnos de perfil. A lingua é tamén da nosa competencia. Cumpre, pois, reflexionar sobre as ferramentas e a regulamentación que debemos ter como administracións públicas. É necesario explorar todos os camiños dunha lingua que nos singulariza no mundo, que nos caracteriza como pobo, como colectividade, que nos abre portas de millóns e millóns de falantes a través da lusofonía, que vai ser un dos mellores legados que lle poidamos deixar a nosas fillas e aos nosos fillos. Sobre todo isto, teremos tempo de reflectir como punto de arranque, como lugar de inicio, que a xornada sexa proveitosa. Benvidos e benvidas á capital de Galiza, benvidos e benvidas a vosa casa.